Toda a xente me felicitou, unhos felicitaríame porque entendían que me tiñan que felicitar e outros por quedar ben. Cando inauguramos Crego en Monaguillo non veu ningún alto cargo. Crego en Monaguillo marcou un antes e un despois na de Monterrey. Vou a ser o Monaguillo mentres viva. Non podemos en casi 3 anos duplicar as hectáreas de viñedo. O mercado non vai asumir eso. Hai que vender algo máis amplio que unha marca. E o viño non está nun bon momento, E se hai xente que cree que o meu foi fácil, pois é porque non saben realmente a miña historia. Entrevista do Fog. Eu non sei como presentarte. Creo que con decir Tito é máis que suficiente, non? Creo que sí. Podemos dicir que é un dos homes da comarca que máis leva pagado en festas. Bueno, Ou en orquestas. eu creo que nas dúas cousas. Nas dúas cousas. É algo que sempre nos gustou tanto ao Crego como a min. Bueno, sabes que cando de pequeno mamas algo, non hai que olvidar que nos fixemos 27 anos seguidos a festa de migrante en Florís. 27 anos seguidos. Eu daquela non tiña unha lata, pero el verteu bastantes cartos neso. Xa. Empezamos esta entrevista que é un formato non novo, pero si no recinto no que estamos, que se prestan os nosos amigos de Enredo a darnos a posibilidade de conversar con xente que está de actualidade. Unha das persoas aquí da comarca que o está Tito Rodríguez, Araquiñas e Ernesto Rodríguez, porque, bueno, hai 15 días que inaugurache a nova adega. Cales son esas sensacións que tes despois desa gesta multitudinaria? Eu agradezco estas palabras, non creo que sea así, porque, bueno, a min este tipo de cousas tamén nunca me gustaron moito. Así como me gustan as festas, este tipo de cousas non me gustan moito, pero tamén entendo que o hai que facer. A ver, despois da festa non chegou a decir que non estou satisfeito, non? Sobre todo por a visión que ten a xente de fora, non? Eu teño unha interior máis crítica, que evidentemente me vou a guardar para min, porque sempre hai que intentar mellorar, pero bueno, eu creo que estuvo moi ben. De feito, toda a xente me felicitou, unhos felicitaríame porque entendían que me tiñan que felicitar e outros por quedar ben. Pero en xeral, estou moi contento, sí. Bueno, non debe ser fácil xuntar ao presidente da Xunta, 3 conselleiros, un presidente da Diputación, 2 obispos, un obispo e arcebispo, o tirón de Fader, de Crego, o sea, sí, electoral de Monaguillo, de Tito. É evidente, eso ten unha trayectoria detrás de moita implicación, de moito esforzo, de moito contacto. Supoño que ten que ser un orgullo brutal, non? Para... Mira, Colmen, orgullo a decir unha cousa que creo que é a primeira vez que a vou a decir. E vou a decir porque agora xa non é meu. Eu creo que Monaguillo marcou un antes e un despois na de Monterrey. E evidentemente todo eso do que eu me sinto moi orgulloso porque forma parte do meu pasado, creo que ten agora estes resultados. É dicir, o que pasou o día 9 de julio, sin o que estaba detrás, que se chamaba Crego Monaguillo, non sería posible. Porque é moi difícil aparecer nun mercado ou nun tipo de negocio e da nada que a xente te respete. Naquel momento, cando inauguramos Crego Monaguillo, non veu ningún conselleiro, non veu ningún alto cargo, mandou a Xunta unha persona a que estou moi agradecido, que por certo estuvo tamén nesta festa, porque non éramos naide, esa é a diferencia. Pero bueno, as cousas son así, para certas cousas necesitas certo tempo, necesitas historia, evidentemente agora, afortunadamente, eu creo que por lo menos a nivel Galicia representamos algo. Encabezaba o presidente da Deputación Luís Menor o seu discurso con algo que pensamos moitos no seu día, non? Cando se soubo que Crego en Monaguillo pois se puña a venta, pois tiña novo propietario, e que os seus promotores iban evidentemente recibir unha cantidade que a xente barallou moitísimas cifras. Supoño que non estás disposto a desvelala, pero eu aí deixo a luva por si queres facelo, non? Pero foi unha cantidade evidentemente importante, non? Para a comarca. E dicía o presidente da Diputación como unha persoa que recibe esa cantidade de diñeiro, pois lonxe de, bueno, é evidente que tes unha idade non moita, pero xa tiñas a vida prácticamente resolta con esa cantidade, investindo pois en algo bastante máis cómodo, con menos preocupacións, sin que supora ningún tipo de esforzo físico pola tua banda, nin ter que andar
podando, nin andar cos ou cas das súas. Pero hai un dito moi popular, incluso casi vulgar, que a cabra tira ao monte. Sí. Eu nací nun pobo, a vida nese aspecto tratoume ben, a miña familia, e cando vendín crego, vendino nunha situación anímica importante. Moita xente dice, non, é que so crego vivise, non se vendía crego, eso xa o sei, eu non me ten que decir naide, a ver se eu non sei a realidade eso. Pois igual que digo humildemente que Fader non se vai vender mentre eu viva. O día que eu non viva, pois non o verei. Non sei, cando o vendín, vin a realidade, porque, bueno, tamén é certo que eu non vendín todo o negocio, vendín parte do negocio. Eu Vendiche a elaboración. No, eu vendín a bodega e a marca. Punto, non vendín viñedo, nin vende nada. Entonces eu quedei cun número importante de viñas, por consiguiente kilos de uva, con un número moi importante de viticultores, posiblemente creo que o número 1 da comarca, e digo, joder, que eu que me gusta isto, non? Eu podría facer outra vida, seguro, posiblemente, pero non sería feliz. Entonces eu creo que un ten que facer o que lle gusta, e a min gústame. Evidentemente, a veces arrepíntome e digo, joder, pero que necesidade tiña deste tinglao? Pero outros días, tomando un viño pois cun veciño ou cun amigo, por volvo ser o rei do mambo, no sentido. Nese momento non tuveche ningún tipo de dúbida? É dicir, cando formalizache a venta ou cando... No, ninguna. Que tú ibas a investir... No, aí nese momento non. Nese momento sucedeu eso, eu considero un tío de palabra, dixen que sabía unha cantidad de dinheiro encima da mesa que eu vendía, apareceu dinheiro e eu vendín. En aquel momento, pois, non pensas, non sei, non estaba preparado pensando vou a fazer isto, vou vender, non, simplemente o que pasa é que empezan a pasar os meses, empezas a dar conta que che falta algo, vale? Todo o mundo conocemos a alguén que está deseando xubilarse, de repente xubilase, encontrase nunha situación, pois hai xente que colle depresión, e hai outra que non o leva ben, e hai outro que é tremendamente feliz. No meu caso, pois, foi máis unha cuestión dun vacío e de que me gusta este mundo, que son feliz. Eu son feliz. Eu outro día, habrá quen pense que estou louco, habrá quen pense que me sobran os cartos, habrá quen pense mil cousas. Eu respeto as todas. Pero eu simplemente o fixen porque, para min, é unha forma de agradecerlle a moita xente que me levou onde está. Non a min, a marca, sobre todo, non? E para pechar ese círculo xa de xeito definitivo, imos a unha bella rectoral, a Vilamayor. No, eso xa se comprou estando crego, Sí. Eso, a rectoral comprouse estando crego. E a miña idea inicial era facer unha casa de turismo rural para os meus clientes de crego, pois veñen a comer a crego e despois que se quedaran. Pero digo, Juan, xa son un esclavo destes 24 horas ao día, sin encima fago isto, entonces aí xurdiu a idea de facer unha casa para min. Pero a rectoral comprouse existindo crego. Penso que a rectoral xa fai 10 anos que a comprei, 10 ou 11. Entón, a carón da rectoral... É que se non fora aí, eso sí que é verdad. Se o proxecto non salira aí, eu non faría. Non faría, non tería sentido que eu me volvera a outro lugar distinto. O que pasa é que me parece que tanto o entorno como a finca, como todo, o merecen. Tivo unha das persoas, eu creo que unha das primeiras que apostou decididamente por turismo na comarca, verdade? Sí, dunha forma diferente ao que pretendemos agora, pero sí. A ver, eu creo que Monterrey, eu dicía, fixeronse moitas comidas, había xente, e sempre había un exemplo que era Allariz. E eu dicía a xente que estades moi confundidos. Na miña opinión personal, Allariz non ten nada máis que ten Verín. Porque Verín ten un casco vello, está abandonado, pero teno. Verín ten un río, como ten Allariz. Encima temos dúas ventaxas que non ten Allariz, que Portugal ao lado e un castelo como non ten Allariz. Entón non entendo. Non entendo. E eu creo que sí que é verdad que non é fácil traer aquí a unha persona nas actuales circunstancias e que teña ocupado o fin de semana e se sinta ben, pero eu creo que Verín ten potencial para eso e moito máis. É porque crees que os teus compañeiros de consello e de ADO... Consello eu creo que son cousas diferentes. Da ADO non están dispostos a apostar de xeito decidido por esa experiencia. Colmenero, esa pregunta é un pouco complicada. Pero... vou intentar... Tes unha visión moi acre. Sí, a ver, a visión teño a clara. Aquí, eu fun a coñecer rutas de viño, e en todas o que máis me sorprendeu era a colaboración. Podo dicilo, un dos mariños é cociñeiro en Muga. Nos fomos ali, a Muga, e levounos a 8 ou 10 bodegas, en todas nos trataron, pero, vamos, como se fora
eles o que querían promocionar a bodega. E aquí non, aquí entendemos que, non sei, pelexámonos por vender unha caixa de viño. E eu creo que se podes pelexar por vender unha caixa de viño, pero cando alguén da fora ven, eu creo que hai que vender algo máis amplio que unha marca. Porque unha marca pode ser moi boa, podes ter unhas instalacións moi bonitas, pero bodegas hai nas, bueno, todas as que están aquí, e a inversión toda que hai aquí, chegas a unha de Rioja e supera con creces, non? Entonces, eu creo que o que nos falta é mentalidade que xuntos somos máis fortes. E de ir hacer o proxecto de Paisana tamén. Sí, Para darlle un porque sentido xa que moi claro. Sí, porque ao final eu vía cando a xente viña a Crego era a mellor publicidade. Eu creo que cando alguén vai a un sitio e se sinte ben tratado, sobre todo, eu creo que a xente gusta o trato personal. Esa é a sensación que eu teño. É dicir, en este local pode haber un camarero moi bo, pero que transmite o dueño, por todos os meus respetos, non é capaz de transmitir o camarero, e a xente gustanos eso. Tú vas a comprar esa camisa á tienda e non sei por que gustache que che a venda a dueña, non? Somos así. Entonces eu creo que os proxectos non só hai que creer neles, senón que eres tú quen tens que vender o teu proxecto, non o ten que vender naire máis. Esa é a miña opinión, vamos. Falando de proxecto, vou che facer unha pregunta moi sinxela. Que porcentaxe do éxito de Tito ten a súa irmá Asu? Creo que igual ou máis co meu, é dicir, hasta ahora espero que acabemos así, formamos un vudú, ela ten unhas cousas que eu non teño e eu teño outras que ela non ten. Ela non concedieron a entrevista, porque xa lle costaba daquelas cando era persona. Bueno, porque é completamente diferente a min, creo que é completamente diferente a min. Eu creo que é mellor nunhas cousas, ou moito mellor nunhas cousas, pero noutras pois é diferente a min. Cada un somos como somos. O que pasa que sí que creo que facemos un bo equipo. Tito vese agora con 25 anos menos e que lle diría aquel mozo? Digo eu sempre, díxeno sempre. A min sai 25 anos me pon un folio en blanco e me dicen, pinta aí o que queiras, pido o que queiras. Pois creo que non sería nin capaz de 1% do que realmente me sucedeu nestes 25 anos. E onde estivo ou onde está a fórmula do éxito? Eso é. Amén de... No, mira, eu creo que en cualquier negocio, en cualquier historia, é máis fácil analizar o porqué do fracaso que o porqué do éxito. O éxito hai 1000 detalles que ao mellor incluso a ti che pasan desapercibidos que marcan a diferencia. É outra pregunta que me fixeron moitas veces en Crego e creo que eu non sabría respondela. Evidentemente, primeiro tens que ter un bo produto. Olvídate, se non tes un bo produto non tes nada que facer. Pero unha vez que tes un bo produto, pois tes que caer en gracia, tes que ter esa dosis de suerte, tes que cair ben, en xeral non llevas cair ben a todo o mundo. Eu escoitei nunha charla de marketing que de 0 a 10, se estás no 5, xa estás no sobresaliente, ou no notable moi alto. Se pasas de 5, é dicir, se do teu produto lle gustas a 6, eso xa a bomba lironda. Imagínate, 6.000 bodegas en España, 600 en Galicia, con 10 marcas cada bodega de media, ou máis. Imagínate de que estamos falando. O queixo, a loncha moi fina. Xa que me falas diso, que sinte un cando vas, non sei, por Cabárceno, entras nun restaurante calquera e atopas unha botella do teu viño? Ahora xa, pois parece que como que xa o asimilei, pero aseguro que ao principio era... Paguei moitas, comidas a botellas, podría contar historias buenísimas, casi de película ou que a xente non querería, pero sí que é unha satisfacción moi grande. Tú pensa, vente para atrás, mira o ano 2003, cando nos empezamos o que era DO. Culle datos e mira as botellas que embotellaba DO. No 2003 que empezou Crego. E mira os que embotellou hai 5 anos ou agora mismo. Que eso dice moito, de todos. Eu creo que agora se están facendo cousas que se está sendo cortoplacista. Eu creo que hai que mirar máis ao futuro. Eu levo tempo pelexando por intentar de alguma maneira cerrar a DO para que non perda valor, o que fixemos nós. Eu sei que as administracións non o poñen fácil, pero eu creo que a xente só pensa na próxima vendimia, como moito. E eu creo que habría que pensar un pouco máis alá, pero bueno, eu non vou a ser que hai que un Quijote da vida. Falas, por exemplo, por os problemas que está tendo Tinto a nivel... Non falo por os problemas, falo porque eu entendo que unha DO como Monterrey, que estábamos aí arriba, non podemos en casi 3 anos duplicar as hectáreas de viñedo. O mercado non vai asumir eso.
Non temos capacidade. Que vai a pasar? Ojalá non nos vexamos, pero a mellor volver a pornos cos carteles na carretera. Eu creo que hai que crecer, pero crecer controladamente. O viño non está nun bon momento, O que queira comprobalo só ten que ir por os restaurantes a ver o que beba a xente. Agua e cerveza. Por que chega tan tarde a xente ao mercado do viño? É dicir, con respecto a outros países de Europa onde é máis habitual que Mira, unha das cousas que máis me sorprendeu a mí nun viaxe a Francia, a Burdeos, é que cando entramos nun pub a noite a xente bebía viño. E eu quedei flipado, pero pedía botellas de viño. E despois hai unha cousa, cando eu era chaval, a propia xente maior dicía, rapaz, xa pode beber viño, te incitaba ao consumo, e tú probabas. Ahora, pois, o modo é o botellón, con todos os meus respetos, e a xente xoven, pois sí que lle costa entrar no mundo de viña. Non sei por qué, non sei se por economía, non sei se por costume, non sei se porque a cerveza é máis fácil de beber, por exemplo, non sei por qué, pero está claro que cada vez se chega máis tarde e cada vez o viño é máis a trancos. Xa, houbo erros na trayectoria do proxecto Ticto e Asun? Hombre, como que non? Claro que houbo erros. Que te deixara moi marcado? No. Eu por naturaleza son un tío optimista. Eu sempre lle digo a miña irmá, un problema vamos a buscar unha solución, non busquemos outro problema. E cando se resolve ese problema, vemos por que pareceu o problema. Pero cando hai o problema non estés generando outro, porque entón xa tes dous en vez de un. E eu son dos que digo, nada, problema, solución. Despois vese o que se fixo mal, pero nunca crees dous problemas. Quen foi o que lle ensinou a Ticto a querer unha vida? Perdón? Quen enseñou a Ticto a querer unha vida? Eu A respetala, vaya. Eu tes que pensar que eu empecé a traballar con 16 anos. Eu adoraba meu padriño, que era o pai do crego. Eu era feliz con el no campo. E despois sí que é verdad que eu creo que considero que son mellor bodegueiro que viticultor. Que non é o mesmo, non é o mesmo ser bodegueiro que viticultor. Pero bueno, son unha persona que intenta aprender todos os días e me parece que a naturaleza hai que respetarla. E a viña non deixa de ser algo natural. Que como o trates, trátate. Aquí en FP hai creo que un par de anos se instaurou un dos ciclos precisamente de elaboración de viño e de aceites. Que lle dirías a xente, aos xóvenes que queiran, aos mozos que queiran entrar neste sector? Por onde teñen que empezar? Porque claro, ti chegas a unha adega como a túa, ou algo un pouco máis modesta, non? En canto a inversión se refiere, ves todo aquilo e dice, eu son incapaz. Eu en xeral é que me perdonen, porque eu xa falo como un vello. Eu creo que a xente que lle falta inquietud. Tú ves que a xente ven e dice, eu quero traballar, e despois realmente lle ves que, salvo excepcións, en xeral, falo en xeral, hai moi pouco interés por aprender. Vale, a xente é moi pouco curiosa. Eu eso non entendo, no meu ADN non vai, porque ti, se ves este bar a traballar e nunca traballache de camarero, tú intenta aprender. E se tú realmente tes inquietud e aprendes, pois despois dirás ao jefe, oye, mira, que eu vexo que aquí traballo ben, resolvo problemas, ou me pagas ou me vou, ou incluso monto o meu propio negocio, non? Pero a xente só está preocupada, en xeral, volvo a repetir, dos horarios e do sueldo. Aquí hai que dar que a izquierda e recoller que a dereita, dar que a dereita e recoller que a izquierda. Ten que haber unha compensación. E eu creo que a xente que lle falta ahora mesmo inquietud. O espírito de sacrificio ou ganas. Bueno, sí, eu tamén creo eso, pero non quería decirlo. Eu creo que nada é fácil, se hai xente que cree que o meu foi fácil, pois é porque non saben realmente a miña historia. E eu que sí, é verdad que tuve un apoio sempre de xente que creu en min, eso sí é verdad, eu intentei non defraudala, pero sin sacrificio e sin esforzo non hai nada, non, isto non é fazer así e paz. Salvo que che toca a lotería, a mí non me tocou nunca. Tampouco xou, pero bueno. Moitas solainas a pallache tamén. Sí, non só hai que ver como estou. Pero volvo a repetir, eu son feliz. Non cos meus cabreos, cos meus sinsabores, pero eu son feliz. Aceite. Bueno, pois non sei se Ticto ten algo máis que engadir nesta estrea. Estamos buscando nome a este espazo. Non sei se queres facer algún tipo de suxerencia. No, xa matei a cabeza moito cando busquei o meu nome, non quero matala máis. Xa de que teño pouco pedo col veneno. Falando de nomes, algún día chegará
Tito a non ser o de Crego? Creo que non. Vouche decir unha cousa, miña madriña, a pobre chorou bastante cando lle dixen que vendía Crego, dixo que xa deixarás de ser o monaguillo. E dixenlle, mira, estás moi equivocada, vou a ser o monaguillo mentres viva. Vale. De feito, estou incluso barrutando unha idea para a feira do viño, pero bueno, o mellor teño que tomar 2 viños para facela. Pero bueno. No, síntome moi orgulloso desa etapa, non teño ningún inconveniente, de feito, xa ver, retoral do monaguillo. Por certo, Tito é un home que cree, sí. Perdón, que creo? Sí. Sí. Eu creo que todo o mundo creemos en algo. Eu estou ao lado de xente que non cree, pero cando ten un apuro, ou se persina, ou reza. Eu nací nunha familia dun cura, porque me criei nesa familia. Non son dos que vou á iglesia e vou de rodillas e fago sangre, pero sí que creo. Sí. Temos... hai transicións, xa sei que é moi cedo para pensar niso, porque acabas de iniciar un proxecto. Non me preocupa, de verdad, non me preocupa. Gustaríame, sí, pero non me preocupa. Gustaríame, sí. Claro que me gustaría que a miña filla seguira co proxecto. Pero eu dixen a miña filla, cando veu a vivir comigo, tú tes 2 traballos, é feliz estudiar. Se a miña filla é feliz dando clases a nenos, que siga por ese camiño. Eu creo que non hai nada máis importante na vida, se o podes facer é que ser feliz co que faz. Rematamos, creo que debemos convidar a xente a que se pasen, por suposto, por a paisana, non? Sí. Eu que convido en xeral, En Polonredo tamén, eu que convido en xeral a xente é a que coñeza as bodegas de Monterrey, porque eu dixeno sempre, Crego Monaguillo, que sempre tuvo as portas abertas, e eu creo que a xente que menos entrou en Crego Monaguillo era a xente da comarca. Eu estou disposto, en cualquier momento, sempre que este en Villamayor, a enseñarlle a cualquera bodega sin ningún interés e invitalo a un viño. Só hai que chamar a Tito se ten cobertura, que é un dos problemas que ten últimamente. Bueno, pero a porta normalmente está aberta, entonces poden chegar ali e suelo estar ali. A cobertura de momento teremos que solucionalo, pero así que no sótano non hai maneira. E non entra nin os mensaxes de chamada perdida, unha cousa moi curiosa. Cando estará funcionando 100% a nova adega? Eu supoño que a partir desta vendimia xa iremos, vamos, pero bueno, eu vou intentar disfrutar, vale, que non só sea a presión dunha bodega, da distribución, do mercado e todo, non? Eu vou intentar disfrutala. Mais, porque, bueno, eu agora xa estou na conta atrás. Xa vivín máis de 50, a fe non vou a chegar, porque, entonces vou intentar disfrutar. Que che parece si rematamos brindando con... Sí, claro. Con... Abres ti ou eu? No, ti eres o experto, por favor. Más que experto, xa abrí unhas cuantas. Cantas crees que... aproximadamente? Non sei. 10, 12 por día, máis ou menos? De media? De media igual sí. Nos últimos... Se vamos a media 30 anos. Sí, se vamos no, 30 non. Realmente se vean unhas 20 e pico. Pero que 28, non sei. En 2002 empezou o tema, conta. 24, non? 24. Exactamente. Bueno, logo despois nos rótulos da entrevista... Isto tamén salga no directo. Eso tamén vai a salir, eso vai a ser o mellor. Eso vai a ser o mellor. Bueno, andar tirando con ouro. Primeiro que me encheira. Nada. Xa que é que a min veñes un montón de preguntas a cabeza que non quero estendelo porque despois non vai. Sí, claro. Vamos a aburrir a xente. Hai moita xente, pero corta pega. Sí, hai moita xente que sabe moito de viño. Canto dos que din que saben de viño saben realmente de viño? No, de verdad, Colmenero, ese sí que non chegou a contestar, porque non quedaría moi ben o que iba a decir eu. Ese non chegou, sínteo, pero non chegou a contestar. Teño a miña opinión personal sobre ese tema. Para min o que sabe de viño é cando proba un viño e lle gusta, ese é o viño mellor que hai do mundo. A partir de aí, que cada un faga as súas... E o Godello é o rei? Bueno, eu creo que o Godello de Monterrey, que é un viño que pode presentarse en cualquier lugar do mundo. Diría, eu ao largo dos 24, 25 anos, do que me din conta é que a xente nunca decía o viño non me gusta. O que pasa é que, claro, a xente decía, no, pero que teño máis barato. Entonces digo, bueno, pero entonces tú non queres o meu Godello, tú queres un Godello, con un que poña Godello. O problema está en que lle temos que dar valor ao produto. Vale? De aí volvemos ao anterior. É dicir, se crecemos o louco,
Está claro, se queres vender máis, vas ter que baixar en precios. Entonces, Bueno, pois podo che garantir que eu serei un dos que chame esa porta para coñecer a paisana con máis serenidade que a cando cado pasado, estás no? tú e todo o mundo invitado. Pois quedamos con esa palabra de Tito. Sí, Gracias por gracias a aceptar este convite.